Sempre dicimos, un 11 galego xa é injusto por natureza, porque o deporte é colectivo e nós decantámonos por premios individuais. Iso xa é injusto de por sí e completamente subxectivo. Mira que ben me quedou. Por iso é tan importante a achega da comunidade ficaboleira. Ei, metede a este que fixo o partidón. Buah, mirade este chirlo criminal destoutro. Os domingos, cando remata a xornada, preguntamos vos quen debería estar en cada 11. Ese é o voso momento para participar. Porque se non entran, destacámolos, como neste 11 galego 109. Na preferente sur en Santa Mariña, mirade que carreira, cabalga como se fala un rapaz, que dicía Miguel Román naquela narración. Golazo de Xián na vitoria do Choco por 2-0 ante o Atlántida Matamá. Carlos Martínez, Portonovo 2, Cambados 2. Auténtico chirlo dende a frontal, espectacular. Era para entrar no 11, pero Cambados acabou empatando dende o punto de penalti. E agora si o Fungueirolo recupera a mesma bola. Alex Delgado, que ademais volvía de lesión no Betanzos. Unha tempada moi complicada. Mirado que fai no Couto para empatar 1-1. Tremendo. Alex Delgado, golazo criminal. Miña nai,